A viaxe que vén de realizar a Mancomunidade do Salnés a Francia para a promoción do turismo da comarca e que hoxe valoraron moi positivamente desde a entidade non foi visto do mesmo xeito polos socios de goberno do alcalde de Ribadumia, un dos participantes na viaxe. Desde Somos Ribadumia consideran innecesaria e inadecuada a ausencia de David Castro do Concello durante eses días, entre outras cousas, porque coincidiu cun pleno extraordinario onde se aprobou a liquidación da conta de 2016 e tamén porque non informou do motivo aos seus socios de goberno. E nos entendíamos que, se o alcalde non iba a estar, en primeiro lugar tiña que, sendo viaxe institucional, dar as explicacións oportunas e correctas aos seus socios de goberno para valorar se era pertinente facer ese viaxe non o interés ou non que poderá haber. Esta mañá puidemos preguntarlle ao independente David Castro sobre esta crítica por parte dos seus socios de goberno. Foi precisamente nunha rolda de prensa da Mancomunidade sobre a promoción internacional da mesma e as viaxes que realiza. O alcalde ribadumiense respondeu que espera que sexa unha cuestión puntual e que desde Somos Ribadumia non entenderon o obxectivo da expedición. Por suposto que nós temos que defender estes viaxes, temos que defender este traballo que se está facendo, porque isto vai a redundar nos veciños e veciñas de Ribadumia. O crecemento do turismo na comarca e o crecemento do turismo en Ribadumia falan por si solos e, polo tanto, eu creo que teño que entender que é algo puntual. Outra das críticas de Somos Ribadumia a estas viaxes da Mancomunidade é que estas, pagadas con fondos públicos, son unha estrategia, segundo afirman, de Gonzalo Durán, presidente en funcións da Mancomunidade, para estreitar lazos con forzas políticas concretas. A esta cuestión responderon tamén ambos esta mañá. Non hai que mirar localismos, non hai que mirar temas políticos, hai que mirar polo ben da comarca. E cando alguén haga un comentario, que piense en la gente que sale a lista del paro gracias a la promoción, gracias a que sigamos siendo cada vez un destino turístico máis competitivo. Desde Somos Ribadumia quixeron destacar que o tema da viaxe é unha cuestión máis que entorpece o bo traballo do equipo do goberno. Lembran ao rexedor que moitas das medidas incluídas no pacto de goberno acumulan demasiado retraso. A falta de comunicación entre os socios de goberno evidenciouse de novo esta mañá, despois de que Castro anunciara que formará parte da delegación que parte mañá cara a Nápoles, preguntándolle a Enrique Oubiña asegurounos que a él non lle constaba que o alcalde participara nesta nova viaxe de promoción.